Benvidos e benvidas a esta nova análise. Hoxe imos mergullarnos nunha historia absolutamente fascinante e francamente un pouco incrible sobre a industria da moda de luxo. A miúdo, esas luces tan brillantes das pasarelas cégannos un pouco e non nos deixan ver a realidade do que ocorre entre bastidores. Existe un choque brutal entre a perfección inmaculada das modelos desfilando e a realidade física dun almacén caótico, desbordado e ao límite en segundo plano. É hora de ver como as decisións tomadas nas esferas máis altas do glamour provocaron un colapso literal, puramente físico, nos andeis deses almacéns, obrigando a unha das marcas máis icónicas do planeta a repensar por completo a súa forma de operar. Imos alá. Ben, imos de cheo con isto. Vexamos esta cifra astronómica, 28,6 millóns de libras. Así, a primeira vista, podría parecer unha cifra de vendas mensual espectacular para celebrar, non si? Pero a realidade é moito máis escura. Este número non son ganancias, é o valor de roupa e accesorios en perfecto estado, completamente novos e impecables, que a marca británica Burberry destruiu intencionadamente alá polo 2018. Se o pensamos físicamente, no terreo, isto tradúcese en centos e centos de pales amoreados ata o teto nun inmenso centro logístico. Falamos de miles de metros cadrados ocupados na escuridade por gabardinas e bolsos perfectos que só agardaban ser convertidos en cinzas. É absolutamente vital comprender como unha xestión chega a semellante punto crítico. Para entender todo isto, imos seguir unha folla de rota moi clara. Pasaremos pelo lado oscuro do luso, a anatomía deste desastre logístico, o dilema do stock estacional, e logo veremos a fin desa estrategia de destrucción, o enorme poder do fluxo inverso e, finalmente, a lección máis importante, que o inventario é, en esencia, a marca en sí mesma. Faremos unha viaxe dende o grande escándalo corporativo ata o máis mínimo detalle de como se moven as caixas no almacén. Comezamos co punto número 1, o lado escuro do luxo, ou, o que é o mesmo, o segredo mellor gardado da industria. Cando se fala de alta costura, pénsase en exclusividade, perfección e desexo, pero manter esa maxia requere un control case obsesivo sobre o destino final de cada produto, e isto xera un dilema tremendo. Que facemos co que non se vende? Á esquerda da imaxe temos os descontos de toda a vida. Pero claro, para unha marca premium, rebaixar prezos estraga esa aura de exclusividade. A xente que pagou prezo completo séntese estafada. Entón, á dereita, temos a opción drástica, a destrucción física. Tradicionalmente, as marcas preferían literalmente queimar as súas creacións antes que velas nun outlet de saldo. Imaginemos a tensión brutal no almacén. Hai que acumular inventario collendo pó durante meses mentres os directivos deciden, a miles de kilómetros, si esas pezas se rebaixan ou van directas ao lume. Isto lévanos directamente ao segundo punto, a anatomía o desastre no almacén. Imos analizar as causas principais de todo este pesadelo. Baixemos da teoría directamente ao chan de cemento do almacén. Como se chega a acumular físicamente o equivalente a case 30 millóns de libras? Iso non aparece da noite para a mañá. É o resultado de meses de dinámicas que colapsan todo. O problema raíz é a sobreproducción sistemática. As previsións de demanda inflanse artificialmente porque o maior terror dun vendedor é quedar sen produto, o que chaman rutura de stock. Pero a gran ironía, e isto é clave, é esa cultura da abundancia. No luso créese que ter as tendas a reventar de todas as tallas é o mellor servicio ao cliente. A realidade física de todo isto é que os corredores do almacén acaban bloqueados. Por cada escaparate bonito hai operarios na retaguarda suando intentando esquivar montañas de caixas de roupa que rara vez se van vender. É unha trampa logística absoluta onde o espacio libre desaparece por completo. E claro, eses corredores bloqueados rematan converténdose no temido stock morto. E ollo, non estamos a falar simplemente de roupa do ano pasado, é inventario que perdeu absolutamente todo o seu valor comercial. Un palé cheo de cintos de coiro pode estar ocupando espazo físico ali, pero contablemente vale cero, é un activo nulo. Isto xera un desgaste tremendo, tanto a nivel psicolóxico como puramente operativo. Os traballadores perden horas incontables movendo, limpando e contando palés que bloquean os peiraos de carga, sabendo perfectamente que esa mercadoría xamais vai chegar a un cliente. É desesperante. Tal e como o ilustramos aquí, o stock morto é unha auténtica hemorraxia financeira e logística para calquera marca. Ten un triplo custo que é devastador. Primeiro, o custo de fabricalo, materiais de luxo, man de obra especializada. Segundo, e isto é fundamental no día a día, o custo de almacenamento. Pensemos no diñeiro que se gasta en seguridade contra roubos ou en manter unha climatización estrita para que eses bolsos non se estraguen. Meses e meses illados para nada. E terceiro, o custo final da destrucción física, pagar o transporte ata a planta incineradora. Básicamente, todo este esforzo logístico titánico dedícase literalmente a pagar por queimar cartos. Pasemos ao punto 3,
O dilema do stock estacional ou o implacable reloxo da moda. O almacén non é un lugar tranquilo que funciona sempre igual. O ritmo márcalle un calendario que non perdoa. O estoque estacional é o gran culpable dos picos de tensión extremos. O almacén énchese hasta os topes pa unha campaña moi ríxida, digamos, primavera-verán baseándose en apostas feitas hai meses. Pero cando a temporada remata, o interese desaparece de golpe. Físicamente, no terreo, isto é un pesadelo. Nesa transición, cando a nova colección de outono empeza a descargar nos peiraos, pero a vella aínda non saiu, créase un atasco espacial monumental que paraliza todas as operacións. Entón, o punto crucial é o tempo. O tempo convértese nos salvavidas. Cando acaba a temporada, eses artigos pasan a ser o que vemos á esquerda. Stock sobrante. Aínda teñen valor comercial, pero a xanela de oportunidade é minúscula. No almacén é unha carreira frenética contra reloxo. Hai que empaquetar, reetiquetar e enviar eses palés aos outlets a toda presa. Porque senón, a degradación física polo pó, a humidade do almacén ou simplemente o paso dos meses vai empurrar toda esa mercadoría cara á dereita. Converterase en stock morto total e absoluto. E así chegamos á sección 4, a fin da destrucción. Un cambio de estrategia que afortunadamente mudou as regras do xogo. Después do furacán mediático de 2018, cando a sociedade se voltou as mans á cabeza ao ver o fume dos produtos de luxo, Burberry tivo que facer moito máis que pedir perdón nunha roda de prensa. Tiveron que operar a súa logística a corazón aberto. Vexamos esta táboa, porque a transformación é abraiante. Por supuesto, eliminaron por completo a queima de mercadoría, pero o verdadeiro milagro está aí, na segunda liña, unha reducción do 40% do stock morto. Pensémolo a nivel do chan do almacén. Reducir eso casi a metade significa recuperar miles de metros cadrados de espacio vital e alixeirar a carga de traballo de forma incrible. E como lo lograron? Deixando atrás a intuición dos despachos e impulsando todo con análisis de datos puros e duros. O que nos leva ao quinto punto, o poder do fluxo inverso, a arte de transformar o que antes era lixo en novos activos. Ao cortar de raíz a queima de roupa, xurgiu un problema logístico xigantesco, enorme. Que se fai agora con todo ese inventario que segue chegando e non se vende? O almacén tivo que evolucionar. Aquí entra en xogo o stock de recuperación. Consiste en coller eses artigos e darlles unha nova vida. Pero claro, para facer isto, a propia arquitectura do edificio tivo que cambiar por completo. Un centro logístico normal está deseñado só para que as cousas saian caras tendas e punto. Agora tiveron que crear novas zonas dedicadas exclusivamente a inspeccionar con lupa, desmontar pezas para guardar cremalleiras e facer upcycling cos tecidos. O almacén convertiuse de súpito nunha superinstalación de reciclaxe. Imos avanzar e ver como se construe isto paso a paso, porque é apaixonante. A execución deste fluxo inverso require un nivel de enxeñería moi serio. Na realidade do día a día, é infinitamente máis difícil e laborioso procesar pezas soltas, mesturadas e caóticas que volven de 30 tendas distintas que simplemente recibir un palet perfecto e ordenado dende a fábrica. Dende a recollida inicial nas tendas, pasando pelo complexo labor humano de clasificar cada peza individualmente, ata a transformación e a volta ao mercado, Burberry tivo que construir toda esta complexísima rede inversa dende cero para sobrevivir con responsabilidade. E así chegamos á nosa última sección, a número 6, o inventario é a túa marca, a lección definitiva de todo este asunto. Toda esta viaxe, desde o colapso nas estanterías ata as complexas rutas de reciclaxe, levamos a unha gran conclusión. Basta con ler esta cita. O stock non vendido non desaparece por destruílo. Facelo desaparecer custa diñeiro, consume recursos e pode custar moito máis en reputación. Cantísima razón. Para cualquier persona inmersa no mundo das operacións ou dos negocios, isto vale ouro puro. O almacén xa non pode ser un burato negro, un vertedeiro oculto onde esconder os erros. Se a logística de inventario é un caos internamente, cualquier anuncio sobre sostenibilidade ou responsabilidade corporativa convértese automáticamente en fume. Para pechar esta análise, a cuestión que require máis atención redúcese a algo moi sinxelo que pica un pouco. Sí, é absolutamente fantástico diseñar almacéns de última xeración capaces de reciclar, revender e despezar ata a última caixa. Pero, antes de rompernos a cabeza pensando que facer co que sobra, por que sobra en primeiro lugar? Unha verdadeira revolución na industria non empeza sabendo como xestionar de forma brillante o lixo, senón sabendo como aliñar a produción coa demanda real, para que, simplemente, ese sandei do almacén nunca cheguen a saturarse. Aí queda para a reflexión. Gracias por acompañarnos e ata a próxima análise.